Bueno, boas noites a todos. Comenzamos entonces este pleno extraordinario urxente convocado para o día de hoxe. En primeiro lugar, vamos a proceder a valorar esta tramitación de urxencia deste pleno. O 27 de 11 de 2020, o Pleno da Diputación da Coruña aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos pós-máis 2021, publicado no BOP da provincia de 1 de decembro de 2020. Dito plan modificouse por acordo do Pleno da Diputación do 30 de 12 de 2020, BOP número 225 do 31 de decembro de 2020. O 29 de 1 de 2021 achéganse ao Concello de Boqueixón os proxectos técnicos das obras coas que o Concello participará no POS máis 2021. O 2 de fevereiro de 2021 fíxose a fiscalización do expediente pola Secretaría de Intervención. E o artigo 79 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, define as sesións extraordinarias urxentes as convocadas polo alcalde ou presidente cando a urxencia do asunto para tratar non permita convocar a sesión extraordinaria coa antelación mínima de 2 días hábiles exixida pola Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Neste caso debe incluírse como primeiro punto da orde do día o pronunciamento do Pleno sobre a urxencia. Se esta non resulta apreciada polo Pleno, levantarase acto seguido a sesión. De conformidade co disposto no artigo 47.1 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, requírese maioría absoluta do número legal de integrantes da corporación para apreciar a urxencia da convocatoria da sesión. Motívase a urxencia na imposibilidade de rematar os proxectos técnicos que se levan a aprobación polo Pleno da Corporación polo breve lapso de tempo transcorrido dende a aprobación das bases reguladoras do plan e ao tempo necesario para elaboralos, o que unido á situación actual derivada da situación de crise sanitaria derivada da pandemia da COVID-19 e as restriccións aos desplazamentos impostas, así como as inclemencias meteorolóxicas adversas do mes de xaneiro, complicaron en exceso os labores de traballo de campo necesarios para a redacción dos proxectos que agora se incluen no plan POS máis 2021. A demora na redacción dos proxectos provocou un retraso na tramitación administrativa dos mesmos que non pode completarse ata o 2 de fevereiro de 2021. O prazo de presentación na plataforma da Diputación da Coruña subtel do plan POS máis 2021 remata o día 5 de xaneiro de 2021, polo que faise preciso 5 de febreiro de 2021, polo que faise preciso proceder á convocatoria do pleno do día 3 de febreiro de 2021 de maneira extraordinaria urxente, para así poder aprobar a participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios da competencia municipal, Plan Único de Concellos POS máis 2021, co tempo necesario para subir os datos a aquela plataforma. Proposta de acordo. Primeiro, ratificar a urxencia da convocatoria do pleno do 3 de febreiro de 2021 co fin de participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS máis 2021 da Diputación Provincial da Coruña e no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS máis adicional 1/2021 para gastos extraordinarios do exercicio de 2021. Paso a palabra ao portavoz de Veciños de Boqueixón. Boa tarde. Nos vamos a votar a favor da urxencia porque peor é o remedio que a enfermidade, pero sí queremos deixar constancia de dúas cuestións. A primeira, que hai un desleixo claro por parte do equipo de goberno, porque o plan POS apróbase todos os anos sobre as mesmas datas, polo tanto, podíanse ter redactados os proxectos, e o proxecto do plan POS, as cantidades do plan POS, poden ser aproximadamente as mismas dun ano para outro.
con algunha modificación de algún plan novo que se poida meter. Por lo tanto, non hai justificación. Todo o que se justifica coa urxencia do pleno parecenos que é enredar, simplemente. E é por desleixo, por deixar as cousas para o último día. Deixan as cousas tanto para o último día que hasta pasan proxectos onde non miden os metros lineales. O sea, é todo un auténtico despropósito. Pero ainda así, vamos a votar a favor porque non queremos coartar tampouco o debate de ninguna das iniciativas que se poden traer ao pleno da corporación. Dixen. Ten a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Pola nosa parte non temos nada que engadir ao dito ata o momento. Entón, procedemos entonces á votación. Creo que estamos a fazer. Votos a favor? Creo que todos. Ana Sigo, sí, está ali, sí. Menos Ángeles Santa Marina, que non pude. Eu volvín, perdón que No. de apagar o volumen. Digo que o único que falta é Ángela Santa Marina, me parece, ahora mismo, non no pleno. Bueno, aprobas entonces a ausencia desta convocatoria de pleno extraordinario. Entón, pasamos ao seguinte punto, entonces, ou digamos sería o primeiro punto da orde do día, a parte do da ausencia. Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos pos máis 2021. Na circular sobre a aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, a Diputación nos notifica que o Concello lle corresponden as seguintes partidas. Unha achega provincial de 2021 que serían 207.214,22 euros. Unha achega provincial 2020 que se constituye por baixas ou anulacións de outras contratacións e outra que chaman asignación, unha por importe de 175.806,35 e outra asignación de 88.191,33 que fan total unha chega, digamos, a chega provincial do 2020 de 263.997,68. Outras partidas serían o préstamo provincial do 2021 de 49.336,72, o que faría un total de un pos máis 2021 de 520.548,62 euros. Como o préstamo provincial de importe, a partida que lle correspondería como préstamo provincial de 49.336,72 exclusivamente sería adicado para cancelación de deuda, o Concello de Boqueixón non ten deuda bancaria de ningún tipo, entonces este ano esa partida non se vaya a solicitar, entón, ou non se pode dispoñer dela. Entón, o Concello de Boqueixón, a proposta do Grupo de Goberno é a seguinte: adicar a achega provincial de 2021 por importe de 207.214,22 para gasto co refinanciamento do gasto corrente. Despois ter tres proxectos que serían mellora do firme do viario de pista no Codesal e outros por importe de 112.683,78, mellora do viario da Ponte a Abeleira e outros por valor de 72.801,14 e outro proxecto porque é mellora do firme no viario da pista do campo de fútbol e outros por importe de 78.512,76 que fan un total de 263.997,68 para a achega provincial 2020 de investimentos financeiamente sostibles, que ainda que creo que no documento, na proposta que vos enviou aparece como obra como total de achega provincial de 2021 sería na seguinte casilla. Está mal encuadrado, estes tres proxectos serían no recuadro seguinte. A maiores desto, a Diputación nos permite acompañar facer como posibles plans complementarios
unha achega hasta un importe de o 50% da cantidade total do POS máis 2021. Entón fixéronse proxectos a maiores para, por si sona a flauta, e poden salir por importe de 427.978,27. Son proxectos que están xa, digamos, preparados por no momento que se poida haber algunha partida, digamos, que a Diputación o permita contratar, pois xa estaríamos eses proxectos listos para poder executar, que son 8 proxectos distintos en distintas actuacións penso en case todas as parroquias do Concello. Entón, a parte destas propostas, declaramos, se propón declarar que o Concello ten disponibilidade dos terreos, augas e semidumes para a execución dos investimentos e que ten todo resolto, todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse por complementar o Concello a incluir no Orzamento Municipal de 2021 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS máis 2021 base se a houbera. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. En o caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Autorícese a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, e facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ten a palabra o portavoz de vecinos de Boqueixón. Ben, en primeiro lugar, decir que non nos gusta, como sempre, o plan POS, porque cada vez e ademais se incrementa, todos os proxectos son de mantemento de pistas, o que nós consideramos que non deberían ser investimentos, sino arranxos, non deberían estar no grupo, nin sequera no grupo 6, sino no grupo 2 dos presupostos. Seguimos a insistir en que os proxectos que se elaboran para o plan POS Plus significa rachar coa filosofía do propio plan da Diputación, na que se dita unha serie de normas para que as obras e as administracións teñan identidade, e para que isto suceda no Concello sempre se resolve da mesma maneira, o compoñerlle arranxo do camiño de tal e outros, non? E así, por enxeñería contable, convértense ao noso ver gastos correntes en gastos de investimento. E aparte, cúmplese co do POS que di que non poden financiarse proxectos de menos de 30.000 euros, se non me equivoco. Seguimos insistindo pois na nosa colaboración para elaborar criterios de obras, cousas que nunca os teñen en conta. Siguen metendo os plans de obras a última hora, están a última hora que están incompletos. Esperemos que non pase como ano pasado e haxa algunha destas obras, porque algunha destas sí que me suenan que foron nos plans, o que pasa que o ano pasado entraron e quitáronse obras durante todo o ano, entonces non teño moi claro se hai algunha destas que se repita, pero bueno, xa non é tampouco a primeira vez. Fanse proxectos tan rápidos que incluso no proxecto de mellora de firme do viario da C960 desde o Forte a Vilaboa de Astrar, esqueceronse de poñer no proxecto os metros lineais que ten o proxecto, é dicir, falase de metros cúbicos e demais, pero non hai metros lineais, non sabemos canto se vai a arranxar de estrada. E neste sentido non nos gusta o POS. O que sí que vamos a anunciar é a nosa abstención, porque sí nos gusta o POS adicional 1, o de servicios sociais. E aí sí que combinamos o grupo de goberno a termos ben un pleno extraordinario ou ben unha reunión de toda a corporación coa traballadora social
para establecer ou para que nos diga ela cales son a carteira de servicios adicionais que se poden establecer na axuda a domicilio e máis os criterios que poden ser de acceso á prestación e poder discutir un pouco pois a carteira de servicios adicionais que máis nos conveña ou que lle conveña aos nosos veciños. Facemos esta proposta e con esta proposta sí que nos vamos a abster no plan, non porque nos guste o plan, senón porque a Diputación obrigalle a facer un plan POS como nós levamos dicindo moitos anos, é dicir, non gastar todo en obras, neste caso non en obras de asfalto, sino en mantemento, ainda por encima non son obras de entidade, e dedicar algo tamén a outros capítulos tan interesantes ou máis que os investimentos. Non sei se Iván quere facer algún análisis das obras, porque a mí personalmente non me dá o tempo a analizar todas as obras unha por unha, porque me quedan ainda 4 proxectos por analizar matemáticamente, se non pode ser. A ver, eu non puiden ver todos os proxectos, porque son, bueno, cada un 100 e pico páxinas e pormenorizadamente non os puiden ver. Todos o que si vin é que moitos deles son os que inclúen vostedes na bolsa de 90 proxectos, entón xa tiñan a planificación feita. Entón, isto de convocar un pleno extraordinario urxente porque non se puido facer antes, pois non ten moito sentido cando xa estaban planificados, entre aspas, eses 90 proxectos. O que si vexo é que si boto en falta é algunhas parroquias do Concello. Dicir, hai algunhas que 3 ou 4 viais e outras 0. Véxase Donas, Pousada, etc. Entón, bueno, iso quere dicir que actuacións de ningún tipo. Que criterios empregan para clasificar uns viais máis prioritarios que outros? Iso tampouco se sabe. Entón, bueno, esos 90 proxectos estaban aí, entón a urxencia entre aspas, porque unhas parroquias sí e outras non, e porque unhas parroquias bastantes obras e outras non. Nada máis pola miña parte. Ten unha voz o portavoz do Grupo do Goberno. Moi ben. Boas noites a todos. Contestando tanto o que dixo Xavier como o que dixo Iván agora na súa última intervención, bueno, creo que debemos ter en conta que ter unha bolsa de 90 proxectos non significa ter 90 proxectos, significa ter unha valoración ou unha declaración de intencións ou unha declaración de necesidades das infraestructuras municipais, convertir esa bolsa de 90 proxectos en unha serie de proxectos para incluir neste plan, pois ten unha serie de traballo e ten unha serie de vostede mesmo dixo, ou ti mesmo dixeches, Iván, cada proxecto pois son 190 páxinas ou 190 folios que non se fan da noite para mañán. Entonces, en todo caso, temos que ter en conta que este plan vaise presentar en tempo e forma. Sabemos que arremata o plazo o día 5, pero vamos a presentar en tempo e forma. Vostedes pois poden expoñer que se presenta a última hora, pero reitero, preséntase ou vaise presentar en tempo e forma. Este plan provincial de cooperación de obras e servicios de competencia municipal pois supón unha oportunidade para os concellos de mellorar, de manter e de conservar as súas infraestructuras. Os concellos do ámbito rural, como é o caso de Boqueixón, dispoñen dunha amplia rede de vías municipais que dan servicio, no noso caso, pois a 14 parroquias, a 105 núcleos de población e ademais conectan cos concellos limítrofes. Aínda que non dispoñemos do dato exacto, a rede viaria municipal supera os 500 km, o que supón unha media de máis de 36 km por parroquia. Evidentemente non todas teñen o mismo, non ten o mismo Donas que Loureda, por exemplo.
Ter unha amplia rede viaria é fundamental para o desenvolvemento económico dun concello, xa que axiliza as comunicacións e favorece a instalación de capital no noso territorio, pero ao mesmo tempo supón que as administracións teñan que facer un esforzo económico considerable para o arranxo, mantemento, mellora e conservación desta rede viaria. En varias ocasións vostedes expuxeron aquí no pleno que priorizarían outro tipo de inversións, pero bueno, a realidade moitas veces oblíganos a facer estes traballos de conservación, de mantemento e de mellora da rede viaria que temos. Desde o equipo de goberno, a través dos servicios de vías e obras, facemos un análise constante das necesidades que presentan estas infraestructuras. Todos sabemos que as condicións climatolóxicas, os invernos moi duros, de xeadas e gran cantidade de choiva, deterioran constantemente o viario municipal. As obras incluídas nestes proxectos son consecuencia deste traballo de análise constante e, como xa dixemos noutros plenos, aplicando os seguintes criterios: necesidades detectadas, equilibrio territorial e vertebración municipal. Hai parroquias nas que se recollen inversións, hai outras que se recollen inversións no plan complementario. O criterio que se sigue é tamén ver as inversións que se fixeron tamén nos últimos anos en cada unha das parroquias para manter ou tratar de equilibrar a inversión a nivel parroquial e non que ningunha que a balanza non se inclúe ou non se incline, perdón, para algunha parroquia en concreto, aínda que sabemos que hai parroquias que por población pois teñen máis peso, digamos, tanto económico como social dentro do concello, pois entendemos que o noso traballo é equilibrar estas diferencias. Sabemos que o POS supón unha oportunidade para cometer inversións distintas ás relativas ao viario público, pero para nós é prioritario manter as carreteras en bo estado. Sabemos tamén que no que respecta ao viario municipal, cada grupo político, cada concelleiro, e se me apuran, cada veciño deste concello tería as súas propias prioridades, considerando unhas pistas máis importantes que outras. Este equipo de goberno recibe todos os días, e o alcalde pode constatar isto que vou a decir, recibe todos os días peticións de arranxos de pista. A conclusión é que cada un mira a que ten diante da casa ou a que ten pola que pasa todos os días, lóxicamente. Neste caso, o traballo do equipo de goberno é consensuar, recoller estas peticións e intentar facer un traballo ou facer unha serie de proxectos que poidan ir paliando estes déficits que nos van planteando os veciños. Neste caso, as inversións que se aproban no plan POS proveñen de proxectos técnicos que quedaron en reserva no POS do ano pasado ou novos proxectos según as necesidades detectadas. Da mesma maneira, os proxectos incluídos no plan complementario deste ano, no caso de non ser subvencionados, pois serán prioritarios en vindeiras actuacións. Iván pregunta cales son os criterios que nos aplicamos para incluir unhas obras e non incluir outras. Como xa fixen na miña exposición, pois baseanse nas necesidades detectadas, no equilibrio territorial entre as distintas parroquias, tratando de non discriminar a ningunha, nin favorecer en exceso a outras, e tede por seguro que non é unha tarefa fácil. E a iso hai que sumarlle as peticións individuales ou as peticións de colectivos, de asociacións, incluso as que vostedes presentan no pleno a través das súas preguntas. Estou seguro de que se este plan, en vez de 267.000 euros, fora de 2.700.000 euros, habería necesidades, e hai necesidades en Boqueixón para cubrir ese orzamento. Nada máis pola miña parte. Podo dicir dúas cousas moi rápidas, sí. Adiante. Sí, Sí. podo. Sí. Ben, todos os proxectos que vin datan de xaneiro deste ano. O plan POS prácticamente todos os anos é do mesmo tipo, entón os proxectos pódense ter feitos antes de que se promulgue o plan POS, entendo, vamos.
con certos cambios, pero supoño que os proxectos prácticamente todos os anos teñen a mesma estructura, polo tanto, poderíanse ter feitos todos antes de xaneiro do 21, que é a data de todos os proxectos. E outra, como vostede dixo, non é unha tarefa sinxela, polo tanto, canta máis xente participe nela, moito máis factible, non? Entón, evidentemente, que nos teñen que encargarse diso é o equipo, pero o lóxico sería contar coa opinión, entendemos nós, que do grupo da oposición. Entón, bueno, pues, por comentar proxectos previamente, etcétera, tampouco pasa nada. Simplemente esas dúas cousas. Vou comentar o seguinte. Creo que atención tanto aos dous grupos, o grupo de veciños e o grupo do Partido Popular, creo que hai 6-7 anos empezamos ca idea de aglomerar determinadas transversales que cruzaban o Concello, porque unían moitas parroquias, estáse tratando de levar a cabo. O que vai de Gastrar ao Alto de Rubio rematouse, está agora de Gastrar hasta a carretera de Arins en pista aglomerada, cando ao principio destas dúas legislaturas non había nada aglomerado. Entón creo que estamos dando pasos nese senso importantes. A carretera que vai desde Ponte Ledesma hacia Codeso, que nos ahora hai un tramo no medio que é o tramo pasar Sucira, que pilla Donas e a estar descende. Pero evidentemente ese tramo, mentras non se acaban, digamos, as obras que se están levando a cabo aí, tanto de corta de madeira como de plantacións e todo eso, decidimos esperar un pouquiño para tratar de que non faltara despois que nos estropeen xa todas as pistas, os madeireiros e as empresas, os das bodegas que están facendo esas plantacións. Entón, no momento en que eso este, digamos, máis ou menos xa todo, digamos, en funcionamento, pois evidentemente faltaríanos conectar esa vía en aglomerado hasta Codeso, que é un tramo que non é un tramo excesivamente grande. Vais acabar de conectar, se o permiten os presupostos, o que é un Sucira hacia Oural por dentro. Entón quedaría un enlace, digamos, que aproxima tamén unha aglomerada con outra, que sería en Campo Rapado. Que si, aí solicitases nun dos rogos que me fiases chegar, facer un aglomerado a pista que vai desde Noente a por Castro arriba, ben. Ahora mesmo este ano vaise pegar outro repaso, outro riego, está evidentemente no momento en que se poida presupuestariamente facer aglomerado, pois esa pista tamén é unha das candidatas a ser aglomerada, pero evidentemente Noente vai a poder chegar a calquera sitio do Concello por unha pista aglomerada, sea indo hacia Vila ou indo por Sucira hacia Campo Rapado. Entón, realmente tampouco non é tantos desplazamentos en carreteras que estean, digamos, intransitables. No, estamos tratando de conseguir que todo o mundo poida acceder a distintas partes do Concello cunha carretera aglomerada. Temos casi 500 máis de 500 km de pistas de carreteras no Concello. Entón, todas fanlle falta un mantemento e non podemos aglomerar todo. Entón, estamos dando pasos, creo que bastante significativos, e vamos a seguir facendo. E entón, creo que temos que manter pistas, pero tamén temos que pensar en aglomerar outras. Os presupostos é o que é, temos que ir facendo pouco a pouco. Vale. E Xavier, no que me decías da pista esta, da C960 a Vilabó, pon unha lonxitude total de 850 metros e 6 metros de ancho. Entonces equivoqueime de proxecto. Hai unha, espera que digo ahora exactamente cal é. Sí, desde o Forte a Vilaboa. Esa non ten. Espera, sí, esa ten, perdón. Equivoqueime de proxecto. Era a de Xiadas a Reguengue. Bueno, eso non sei cal é esa. Perdón. Era o proxecto de Xiadas a Reguengo é o que non ten metros lineais. Porque veñen todos sempre os metros lineais nas memorias e despois busquei
nas medicións e tampouco hai metros lineais, porque nas medicións só se fala de metros cúbicos, Bueno, si é verdade que non aparecen, na descripción non aparecen, depois aquí na medición aparecen 275 metros e máis 725 metros. Eu creo que aí debe haber un erro nese proxecto. Sí, no, vamos, miralo, porque tengo que ser un complementario, pero ten que ver que pasou aí con ese proxecto para sustituir esas follas. Vale, pois iso, agradezco que o revisase, que eu ese sí que non o vira. Eu quería facer dúas matizacións. Primeiro, si podemos compartir o criterio que acaba de decir o alcalde en canto ao aglomerado de subir a Codeso. Si é verdade, bueno, podemos compartir o criterio que sí. Tamén compartimos pois, o que acaba de decir dos esforzos que se están facendo para aglomerar, pero cando vemos un plan POS que realmente os plans onde se recolle a maioría da obra pública, da obra de investimentos en estradas do Concello, e vemos que existen 120 metros de aglomerado, non vemos esa prioridade polo menos este ano, non? E tamén compartimos o criterio de que hai que manter as pistas municipais, non? Porque hai algunhas que creo que antes de aglomerar habrá que facer a saca do trigo, porque limpia os baixos do coche algunha das pistas, non? O caso da de Vilar, que pasei outro día por ela, está incluída. A segunda matización que quixera facer ao portavoz do PP é que o plan se vai a presentar en tempo, pero espero que retiro de forma. As formas non serán o de convocar plenos extraordinarios a correr, non? A forma debería ser outra. Entón, vanse a presentar en tempo e intentarase para os próximos anos facelo en tempo e tamén en forma, non? Porque a forma desta é extraordinario, houve que votar unha urxencia antes, non unha forma ordinaria de facelo. E espero que non sigan a levar esta práctica, non? Porque non é boa para ninguén. Así será. Procedemos entonces á votación deste punto do plan POS do 2020 máis 2021. Entón, creo que o grupo de veciños di que se vai a abster. Entendo que o grupo popular se vai a votar a favor. Votos a favor? Abstencións? Apróbase a proposta do Grupo do Goberno do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal. Podemos facer unha cuestión, o sea, antes ao acabar o pleno, pero antes da desconexión? Sí. Digo, podo facer un par de preguntas. Fora do pleno, Sí. Fora do pleno, sí, porque non é. Bueno, punto número 3, Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS, máis adicional 1 2021 para gastos extraordinarios do exercicio de 2021. A Diputación Provincial da Coruña enviou unha circular sobre o POS máis adicional 1/2021 para gastos sociais extraordinarios do exercicio de 2021. No cal destina ao Concello de Boqueixón un total de 125.584,38 euros. Estes gastos extraordinarios aos que o Concello pode aplicar o financiamento son os seguintes: reforzo de persoal técnico ou administrativo adscrito aos servicios sociais, co obxecto de apoiar aos equipos actuais e facilitar a tramitación urxente das prestacións obxecto deste plan. B. Ampliar e dotar das partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás persoas soas ou familias maiores, persoas con diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión social, con baixos ou nulos ingresos económicos,
mediante axudas económicas para asegurar a cobertura das necesidades básicas, vivenda, alimentación, electricidade, gastos médicos ou farmacéuticos, transporte, que favorecen a integración. C. Axudas ás familias para gastos que faciliten a escolarización, material informático, acceso aos medios digitais, valoradas por os profesionales dos servicios sociais comunitarios. Ampliar o servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades e calquera outro de análoga natureza que se preste no domicilio da persoa, como rehabilitación, perruquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. Reforzo dos servicios e axudas económicas para respiro familiar e medidas de conciliación. Reforzo dos dispositivos e axudas económicas de atención a persoas sen fogar. Adquisición de medios de prevención, EPIs destinados exclusivamente aos profesionais dos servicios sociais e persoas usuarias dos programas que non conten con medios para adquirilos, a criterio do persoal técnico dos servicios sociais. Outras medidas que os servicios sociais das entidades locais consideran imprescindibles e urxentes para atender as persoas especialmente vulnerables, así como os servicios de centros de carácter municipal con motivo desta crise e sexan debidamente xustificadas. Por a proposta dos servicios sociais do Concello fixeron a seguinte proposta: adicar a ampliar e dotar as partidas destinadas a garantir os ingresos suficientes das persoas soas ou familias maiores, persoas con diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión, etc., o importe de 15.000 euros. E o importe de 12.000 euros a axudas ás familias para gastos que faciliten a escolarización, material informático, acceso aos medios digitais valoradas por os profesionais dos servicios sociais comunitarios. A partida de 87.584,38 a ampliar o servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades e calquera outro de análoga natureza que se preste no domicilio da persoa, como rehabilitación, perruquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. Unha partida de 6.000 euros para a adquisición de medios de prevención, EPIs, destinados exclusivamente aos profesionais dos servicios sociais e persoas usuarias dos programas que non conten con medios para adquirilos. E unha partida de 5.000 euros para outras medidas que os servicios sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urxentes para atender as persoas especialmente vulnerables, así como os servicios de centros de carácter municipal con motivo desta crise. O segundo, facultar expresamente a alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, xa xentamos algo no punto anterior. A nos gustaríanos saber detalladamente ou decidir ou axudar ou coñecer onde se van a destinar os 87.574 euros da ampliación de axuda a domicilio. É dicir, se vai a, cales son os criterios que se van a seleccionar, se hai unha nova carteira de servicios, se pode haberla, se podemos facer aportacións, máis eu creo que iso sería moi interesante e enriquecedor para o pleno da corporación. En canto ás axudas ás familias, a parte da traballadora social, eu creo que sería moi positivo poñerse en contacto co CPI, e máis coa Raíña Lupa, co Centro Rural Agrupado, e, falando con certos mestres, dignos de que existe ainda a día de hoxe, non no rural, xa tamén nas cidades, unha brecha digital importante. Si vamos a apostar por unha educación online ou a distancia, ou estamos obligados a facelo, creo que hai necesidades que os colexios, que se podría facilitar, é dicir, compra de ordenadores para as familias, etc. E aí, a parte da traballadora social, pois tamén algo podría decir, sobre todo o equipo directivo do Centro Rural Agrupado e máis do CPI do Forte. Eu pondríame en contacto para coñecer e para mirar como se pode distribuir a cantidade que poñemos aí. En canto ás adquisicións dos EPIs, nos combinamos o equipo de goberno a que realice controis da COVID a todas as traballadoras de axuda a domicilio. Non xa só polo seu ben, senón polo ben dos menores. Non sei como son os protocolos, pero esta xente está se queixando de que está abandonada e deixada da man de Dios en canto a
a facer as probas. Sabemos que nunha residencia pois fanse test de antígenos ou PCRs fanse unha vez a semana, polo que tiño visto, nas residencias de maiores. Aquí, se non é unha vez a semana, e non existe un protocolo, pois si deberíamos establecer un protocolo e que estuveran, entre aspas, un pouco controladas en canto a COVID. Aí, supoño que Iván tamén pode decir máis tamén e pode ter algunha proposta porque é un profesional dedicado ao sector. Esta semana sei creo que xa se foron citando as traballadoras da axuda a domicilio para facerlle as probas PCR en Santiago. Xa estiveron nas... E por aí que estamos falando dun sector que está traballando con un rango de edade moi vulnerable e estamos falando de que levamos 11 meses de pandemia, o sea, que me parece un pouco grave este asunto. O sea, que non é que se empeza a facer, sino que se establezca un protocolo claro, e non o digo só polas traballadoras que teñen o seu risco, digo tamén polo sector a que atenden, que son dos máis sensibles, dos máis vulnerables á hora da COVID. Ben, e no que te refieres tanto Ana Anta, a través social, como María Pereira, educadora social, xa plantexaron eso, de poñerse en conta, de coordinarse con cos CPI, co CRA para detectar que digamos que a personas a que fose máis necesario facilitarlles esos medios para poder estudar ou para que que non poden por medios ou por incluso porque non teñen internet nas súas casas ou que sea, tratar de facilitarles eso. Esa é unha das medidas que se vai a incorporar neso, contactar tanto con CPIs como as unidades cos CRA para poder facilitarles eso ás familias de Boqueixo. Entón, ten agora a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Sí. Volvendo ao punto anterior, sin que sirva para abrir ningún tipo de debate, por suposto que trataremos de que os proxectos se aproben en vindeiras convocatorias en plenos ordinarios, pero, bueno, reitero, o que quería decir cando se presentan en tempo e forma é que a efectos prácticos vai a ter as mesmas consecuencias aprobar o plan POS o día 2 de xaneiro, porque o plan POS foi convocado o 1 de decembro e modificado o 29 de decembro. Bueno, pois os efectos prácticos vai ser o mismo convocalo o 2 de xaneiro aprobalo o 2 de xaneiro que aprobalo o 3 de febreiro. Eso é o que quería decir. Con respecto a este punto, apuntaba Xavier xa no punto anterior que o grupo de veciños quería manter unha reunión coa traballadora social pois un pouco para ter información adicional sobre este post-plus adicional. Eu falando esta semana con el ou a semana pasada, foi un tema que ela mesmo me comentou e me plantexou que estaba disposta e aberta a que calquera dúda que tiverades pois fose consultada. Falaremos con ela e se vos parece ben vos propoñemos unha reunión telemática ou se queredes vir por aquí a ter unha reunión presencial con ela para aclarar todas estas dúbidas, que eu vou intentar de ampliar un pouquiño máis a información deste punto, pero como é un tema bastante que se decidiu con máis criterios técnicos ou casi exclusivamente con criterios técnicos e sociais e non con criterios políticos, pois ela é quen ten a información, non? Entonces, na partida do punto A de 15.000 euros, sería tanto para ampliar a liña de axudas a emerxencia social municipal como para unha posible liña de axudas destinadas ao desplazamento por razón de saúde e acceso a servicios de persoas que carezan de rede de apoio familiar ou presenten escasos recursos. Eses 15.000 euros. Creación dunha liña de axudas económicas para a adquisición de material informático e acceso a internet, 12.000 euros. Bueno, polo que eu falei coa traballadora social,
Efectivamente, supoño que a través do CPI e da Escola Infantil Municipal pois sí que se detectaron unha serie de eivas e unha serie de brechas no tema de acceso a internet e de dispor de medios telemáticos ou de medios informáticos para ese acceso, e tendo en conta a época que estamos vivindo, pois é moi importante que todo o mundo teña acceso a esta tecnoloxía, tanto en materia sanitaria como en materia educativa. O que sí planteou a traballadora social é que non se trataba de darlle a todo o mundo unha tablet ou a todo o mundo un ordenador, senón de chegar a aquelas familias e a aqueles usuarios que realmente tivesen a necesidade. Seguindo un pouco a línea do servicio do programa de reparto de alimentos, que sabíades ou sabemos que fai uns anos pois aquí repartíanse alimentos para 50, 60, 70 familias e actualmente creo que anda en torno ás 15 debido pois a esta política que se sigue de darllos realmente a quen os necesita. A partida máis grande, que é a dos 87.000 euros, é para a cobertura da achega municipal ao servicio de axuda no fogar, tanto na modalidade de dependencia como na modalidade de libre concorrencia que non sexa financiada a través da subvención. Isto permitiría dar algunha alta máis no servicio de libre concorrencia, sobre todo para dar resposta ás necesidades das persoas que se taparán durante o ano 21 na listaxe de agarda para acceder ao servicio de axuda a domicilio na modalidade de dependencia, pois a Xunta non vai incrementar as horas do servicio de axuda no fogar e xa temos 4 persoas en lista de agarda. A posibilidade de implementar un servicio de estimulación cognitiva e reforzo das relacións sociais e familiares a través de medios telemáticos. A min tamén se me escapa un pouco... non quero falar por medo a falar demais, pero sabedes que o servicio de axuda no fogar faise a través da lei de dependencia, a través de libre concurrencia, é dicir, aquelas persoas que teñen recoñecida a dependencia pola Xunta de Galicia van por unha vía e os casos que non está recoñecida a dependencia pola Xunta de Galicia, ben por razóns de urxencia ou ben por retrasos na tramitación, podeselle ofrecer o servicio a través da libre concurrencia. Entonces, o que se trata é de poder dar máis cobertura a través do servicio de libre concurrencia con esta achega de 87.000 euros. E tamén están estudiando a posibilidade de implementar ese servicio de estimulación a través das novas tecnoloxías pois para poñerse en contacto con aquelas persoas maiores, sobre todo aquelas, entendo, que vivan solas, e hoxe pois coas capacidades que ofrece as novas tecnoloxías e coa implantación da fibra óptica que estamos tendo en Boqueixón, que, chega cando quizás un pouco máis tarde do que todos esperábamos, pero está chegando, ou vai a chegar máis pronto que tarde, pois se poida facer ese servicio de acompañamento a estas persoas que viven solas, pois a través das novas tecnoloxías e sobre todo tendo en conta que agora pois co tema da pandemia pois tamén os desplazamentos presenciais son máis complicados. A adquisición de EPIs por valor de 6.000 euros non ten moito comentario e, por último, unha partida de 5.000 euros para imprevistos ou gastos que poidan xurdir vinculados ao desenvolvemento dos programas de servicios sociais. Insisto, eu falando esta semana coa traballadora social está aberta e disposta, incluso casi diría esperando por vos, para facervos calquer tipo de aclaración ou comentario ou dúbida con respecto a estas partidas. Entonces, non sei Manolo como quere articular isto, se unha reunión a través desta plataforma, se queredes achegarvos aquí, como vos digades, pero non hai ningún problema para levala a cabo. Nada máis. Eu falo con Ana, entón podemos fazer un día unha reunión así, se queremos estar todos temos que fazer así, senón se é para
con ela, pois, dous do grupo de veciños, ou un ou que sea, e tamén do grupo do goberno, pois podía ser incluso aquí presencial aquí nesto para poder falar. Se non, pois poderíamos fazer unha xuntanza deste estilo, así unha hora que a traballadora social tamén este disposta a chegarse e facer así a reunión. Eso falo con ela e concretamos ese aspecto. Entón, agora procedemos entonces á votación deste punto. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, pois entonces. Como é o último punto da orde do día, pois damos entonces por rematada a sesión. Como quedamos, pois seguimos ahora. Podemos deixar de gravar.